Esta mañá a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, e o alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, visitaban as obras que se están a levar a cabo no alto do Pico Muralla, que permitirán a construción dun miradoiro. A actuación é posible grazas ao empeño dos dous concellos e tamén a unha subvención do Agader, que con 40.000 euros financiará parte do seu custe. Unha vez rematada, o espazo converterase sen dúbida algunha nun dos principais recursos turísticos da zona. O alto do Pico da Muralla ofrece unhas vistas espectaculares. Dende ali pode divisarse toda a ría de Arousa e a de Muros Noia, pero tamén Santiago, unha panorámica amplísima ao alcance de moi poucos miradoiros. É un sitio estratégico, un sitio que ten unhas vistas impresionantes e que necesitaba esta actuación de fai tempo xa, tanto Adolfo e eu, desde o ano 17, levamos falando de poder levar a cabo aquí un miradoiro. Eu creo que está chamado a ser un dos grandes miradoiros da comarca e mesmo de Galicia. Falaba antes a alcaldesa de todo o que nos rodea, desa visión xeral que nos permite desde Compostela hasta o mar de Vigo e as Illas Cíes e boa parte pois tamén da ría de Noia, evidentemente todo Arousa con este val do río Té que se achega ao mar, non? A espectacularidade está garantida, a estrutura e o proxecto técnico busca precisamente darnos esa imaxe de que estamos voando sobre o val para ver todo o que se pode acceder visualmente desde aquí. Se todo marcha sobre o previsto, a actuación estará rematada no prazo dun mes, aproximadamente. Dende os dous concellos agradeceron tamén a implicación da comunidade de Montes de Campelo, en cuxos terreos se habilitará un aparcadoiro.